O Club Deportivo Fadenga de Special Olympics Galicia é unha entidade sen ánimo de lucro que organiza e coordina actividades deportivas, nas que participan as diferentes asociacións de persoas con discapacidade intelectual de Galicia. O seu obxectivo é fomentar a práctica deportiva deste colectivo, estimulando a ideoloxía da superación diaria mediante a actividade física. Como nosotros, todos tenemos nuestras limitaciones, ellos tienen las suyas y evolucionan físicamente y psicológicamente, ¿no? Todo lo que lleva en sí el deporte ensalza los valores, pues, de cooperación, colaboración, saben gestionar un poco esos momentos de frustración, de que voy perdiendo, pero no es un deporte competitivo, sino que buscamos, pues, eso, que compartan un momento de convivencia, ¿no? Y que conozcan a gente, viajar. Dende fai 18 anos, o Club Deportivo Fadenga organiza ao longo de todo o curso diversas actividades que inclúen distintas disciplinas deportivas, como fútbol sala, atletismo, ximnasia rítmica ou natación. Nós puidemos presenciar un partido de baloncesto da Liga Autonómica entre os equipos das asociacións Aspas e Amipa. Me gusta jugar a baloncesto porque cuando vas a otros sitios vas conociendo mucha gente de otras asociaciones y aprendes a jugar a baloncesto con otros compañeros. Consiste en conocer a amigos e a outros sitios e conocer máis gente, máis amigos. Antonio e Ramonita xogan no equipo de baloncesto de Aspas, a Asociación de Pais de Persoas con Discapacidade Intelectual de Santiago. Entre as moitas actividades que desenvolven na asociación, Aspas conta cun servizo de ocio e deporte que inclúe a participación na Liga de Baloncesto Fadenga. Las ligas Fadenga empezaron en el año 93. Aspas en aquel momento se fue a competir a Lloret de Mar en el año 93, en baloncesto precisamente, pero empezaron, digamos, regularmente en el año 98. En Aspas tamén hai golf, hai seco, hai piscina, hai atletismo, hai capoeira. E para competir nunha liga deportiva é imprescindible adestrar todas as semanas. Cada asociación dedica o tempo que considera oportuno ao adestramento dos seus xogadores, practicando as tácticas de xogo e fomentando o espírito deportivo entre os participantes. Hacemos jugadas, hacemos pases, entradas á canasta e outra cosa de juego. Pasarle la pelota a los compañeros y saberte colocar bien en el sitio. E despois dos adestramentos chegan os partidos. Eu espero que quedemos nosotros, espero. Yo espero que lo vamos a hacer mejor posible. Si podemos ganar, pues ganamos. Y si no, pues, ¿qué se le va a hacer? Lo que más importante es ganar. Y si no se gana, no pasa nada. Lo importante es participar. Les gusta por el hecho simplemente ya de salir de la rutina habitual, ¿no? Entonces el hecho de viajar, conocer a gente, gente que ya conocen y volver a compartir momentos que ya vivieron, y después la competición, como nos pasa a nosotros, quieren ganar, a veces no es posible, pero también lo saben asumir, o se les enseña a asumirlo. A filosofía das Xornadas Deportivas Fadenga parte da premisa de que as persoas con discapacidade intelectual teñen as mesmas necesidades e intereses que o resto das persoas. Tan só precisan ter a mesma calidade e dispoñibilidade de oportunidades. Estas competicións deportivas pretenden fomentar as dotes persoais dos seus participantes, potenciando a iniciativa, o valor, o autodominio ou a cooperación. Un pouco que se sociabilicen, otra que sea un deporte normalizador, por otra parte que sea también adaptado a sus niveles, porque como podéis haber visto, el juego pues son, digamos, equipos muy parejos, ¿no? Hay un nivel 3, nivel 2, nivel 1, ellos son de nivel 3 y bueno, va en esa línea. Este tipo de actividades redunda na mellora da confianza e da autoestima das persoas con discapacidade. Pero ademais, as xornadas deportivas do Club Fadenga permiten promocionar o deporte base e dar unha maior relevancia a outros deportes minoritarios, ademais de ofrecer unha competición deportiva organizada e de calidade. La experiencia siempre ha sido positiva año a año. Aparte hay lo que son juegos autonómicos que se celebran en fines de semana, que es como una convivencia de todas las asociaciones del deporte, el que sea en el momento, baloncesto, fútbol, natación, y bueno, ellos lo valoran siempre positivamente, y nosotros igual. A misión das Xornadas Deportivas Fadenga é brindar adestramento e formación deportiva a nenos e adultos con discapacidade intelectual, abranguendo unha gran cantidade de deportes de tipo olímpico ao longo de todo o ano. Así, os participantes destas ligas teñen a oportunidade constante de desenvolver as súas aptitudes físicas, demostrar valor, sentir ledicia e compartir os seus dons co resto dos seus compañeiros.